Un viaxeiro no tempo. Ata convivir co seu bisavó, Martiño pensaba que as viaxes no tempo só podían existir nos videoxogos ou nos filmes de ciencia ficción. Pero agora sabe da existencia doutras viaxes. O seu bisavó almorza moi cedo. Moitas veces, cando chegan á cociña polas mañás, xa está el diante dunha cunca de leite e un cacho de pan reseso, que vai mollando e levando á boca cunha calma propia desas persoas que non teñen presa, que non viven pendentes do reloxo e moito menos do móvil. O seu bisavó é un ser doutra época. Cóntalle a súa avoa que daquela os bens materiais reducíanse á mínima expresión, a que marcaba a auténtica necesidade. Non pasou tanto tempo, dille ela, aínda que ás veces a vós, os máis novos, vos pareza unha eternidade e non entendades como podían vivir e ser felices con tan pouco. Eu creo que nin sequera a tiñan pagar para preguntarse se o eran ou se crían con dereito a selo. Martiño non está seguro de entender ben o que quere dicir a súa avoa. O que si sabe é que o seu bisavó é moi ancián e que os seus anos, a lucidez, é un ben moi prezado. Sabe que vive no seu mundo, un mundo que pouco ten que ver co que o rodea de verdade. Alí están as súas vacas, as galiñas, as veigas que hai que traballar, os seus irmáns, a súa nai. A súa mente viaxa á infancia, unha viaxe que pode durar horas ou días, para logo dar paso a outra época da súa vida na que tamén se interna. Ás veces os seus anos mozos, antes de casar, outras, xa casado, fala coa bisavoa como se aínda vivise. Tamén, algunha que outra vez, aterra no presente, e mesmo o recoñece e o chama polo nome. Mais a Martiño parécelle que a viaxe ao tempo actual é a que peor lle presta, como se sentise que este xa non é o seu lugar. Quizais por iso se pon tan triste, queixándose do que lle tarda a morte, porque aquí, di el, xa non fai nada. Así que Martiño aprendeu que hai outras viaxes no tempo, que ao mellor non son tan espectaculares como as que viven os heroes de ficción e, desde logo, non precisan de ningunha máquina sofisticada para podelas realizar. Aprendeu que a confusión que reina no cerebro do seu bisavó permítelle, sí, viaxar no tempo, pero tamén que as súas viaxes en realidade saen moito máis caras que as das películas, porque se pagan con empréstitos de cordura e a moi altos intereses.